Pontón cualificou de bochornosa a moción de censura presentada polo Partido Popular en Ribeira. Segundo ela, responde a intereses escuros, cunha motivación clara, apartar o BNG da alcaldía, despois de algo máis de 2 anos de boa xestión e traballo. En Ribeira estamos vendo unha moción de censura que é bochornosa e que ademais ten unha única motivación, e é que Ribeira tiña un gran alcalde que estaba facendo moi ben o seu traballo, que estaba actuando, poñendo en marcha unha transformación do concello e que isto cada vez tiña un maior apoio popular, e isto é o que non soporta o PP, que estamos vendo que con artimañas, con presións, con pactos escuros dos que non coñecemos cal é a súa letra pequena, pois quere ir en contra de Ribeira, en contra do avance. Nos estamos convencidos e convencidas que Luís Pérez Barral, que hoxe sigue sendo alcalde de Ribeira, nas próximas municipais volverá á alcaldía da man da cidadanía, e que este tipo de manobras o único que poñen de manifesto é un Partido Popular que está moi nervioso, que por certo está volvendo as peores mañas que recordábamos neste país, e que sabe que está perdendo apoio electoral e busca con este tipo de pactos escuros intentar aferrarse ao poder, pero eu creo que hai unha cidadanía que cada vez ve máis claro que a alternativa é o BNG e que este tipo de xogadas tan sucias vai sair moi mal.